Bueno, moi boa tarde e benvidas a todas e a todos. Antes de comenzar, informarvos de que esta charla vai ser gravada, pedirvos tamén que silenciedes os micrófonos para non intervir na exposición dos ponentes e comentarvos pois tamén que o chat vai estar aberto de maneira permanente. Por lo tanto, podedes ir deixando as vosas preguntas e, bueno, rematar a última ponencia, ao final, pois deixaremos un tempo para tentar darlles resposta a todas elas. Ben, como ben sabedes, un dos pilares desta sociedade, que tamén é rural, é o ensino. Xa é hora de exixir un cambio na xestión deste e unha discriminación positiva para un rural que temos que manter vivo, non só para a xente que ten a sorte de vivir nel, tamén para todas as galegas e galegos. Por iso, dende a Confederación AMPAs Galegas, estamos traballando na demanda dun plan educativo específico para o rural. E dentro dese traballo incluímos 4 foros como o que hoxe presentamos, para escoitar a quen sabe, aprender deles e ofrecer á sociedade galega outra resposta máis, outra voz máis que se xunte ás moitas que están berrando por un rural novo, actual e noso. Queremos darvos as grazas a todas en nome de AMPAs Galegas polo voso interese e participación neste primeiro foro que leva por título A contorna na educación. Sen máis, dou paso a Fernando Lacaci, presidente da Confederación AMPAs Galegas. Ola, boa tarde aos presentes e aos que nos verán e nos escoitarán posteriormente cando saquemos as conclusións deste foro, que realmente é a súa auténtica función. Eu vou falar un pouquiño porque o interesante disto que faledes vos, que sodes os que sabedes e de quen temos que aprender. Este foro é a consecuencia, a primeira consecuencia xa dun traballo que empezou a facerse a través da colaboración coas familias, das asembleas das diferentes asociacións de nais e pais, na que intentamos buscar que cada quen nos contara que sentía como rural, ¿no? Dende ámbitos moi diversos. Rural, descubrimos algo moi curioso. A meirande parte da xente, nunha primeira impresión, define rural como campestre, ¿no? Esquecendo outros rurais diferentes que non teñen esta consideración e tamén facendo unha identificación que creemos que non é certa entre rural e primitivo, non vou dicir atrasado, non? Nós pensamos que ambas ideas están equivocadas. Pensamos que o rural é moi amplo e que deberíamos consideralo como tal. De feito, como ben dicía Lorena agora, pensamos que este país é rural na súa práctica totalidade, que non podemos esquecer nunca o preto que estamos da realidade da terra, e tampouco estamos en absoluto de acordo coa idea do primitivismo, non? E moitísimo máis ese primitivismo se reconduce á idea de atraso. O rural, se o rural ten algún punto de atraso, é un punto inducido polos que teóricamente nos levan gobernando e na práctica nos levan gobernando dende hai moitísimo tempo. Entón, a nosa ilusión é contribuir a un desenvolvemento global do país a través dunha demanda dun rural distinto e a través de todas as voces autorizadas que poidamos conseguir. De aquí sairá un traballo máis grande, podedes estar seguros, e o percorrido que ese traballo teña tampouco queremos ser soberbios. Terá probablemente o que moitos outros traballos tiveron, pero non vai ter menos. E é un punto máis no que, ou será un punto máis no que afianzarnos na demanda dun país diferente. Deixo vos xa que faledes vos, que eu se me lío, falo moito. Veña, moitas gracias por estar aquí. Grazas, Fernando. Pois damos paso entón a Antón Costa, da Facultade de Ciencias da Educación da Universidade de Santiago de Compostela. Cando queiras, Antón. Sí, moi boas tardes a todas e a todos vos. Xa nestes momentos son da Facultade de Educación, pero un xubilado moi activo, conste, en tarefas de todo tipo, non? Bueno, de entrada, felicitar a AMPAs Galegas por este traballo que eu ainda non vin, pero de enquisa e por esta organización dos foros. Agradecer tamén que me invitarades a participar, pensando que eu teño algo que probablemente achegar. Bueno, direi que dende lonxe unha certa atención miña, non sei por que hoxe acordeime, non o tiña esquecido, pero que xa en 1975
eu escribín unha columna en Triunfo no 1975, eu era un chaval moi novo, agora non, reclamando cuestións que tiñan que ver co preescolar rural en Galicia, non? Bueno, foi unha temática que me acompañou e me acompañou tamén como profesor de política educativa na universidade, tamén especificamente como profesor dunha materia optativa que é educación en contextos rurales, non? Ben, e efectivamente, se entrades nesa web casi portal, non? De Rede do Rural, pois podense encontrar algúns traballos meus, non? Ben, tamén sinalo que na Revista Galega de Educación levamos publicado, bueno, bastantes traballos en relación con experiencias de escola rural ou escolas en contexto rural, non? Pero vou entrar xa. Eu, en certo modo, discreparía da presentación do foro naquilo que dice a meirande parte do territorio é rural. E en toda España, a meirande parte do territorio de toda España é rural tamén, O sea, quer decir, bueno, introduzo aí un matiz que vou nesa dirección que presentaba Fernando, non? E quero decir que creo que Galicia xa non é unha sociedade rural, é unha sociedade que ten moito que ver co territorio humanizado, pero onde xa hai componentes importantes da cidadanía, en algunha parte, desgraciadamente, que non ten os fíos de conexión que necesita con ese territorio humanizado. É dicir, que hai un certo viraxe de costas que é negativo desde o punto de vista social, cultural, económico, en fin, de todo, non? Pero realmente creo que é unha sociedade moi urbanizada a nosa e é unha sociedade complexa. Non hai xa, quer dizer, cando eu era neno, daquela podíase decir perfectamente que Galicia era inmensamente rural, non? Porque o urbano eran reductos relativamente importantes, de Vigo a Coruña, non? Pero os outros xa incluso eran relativamente pequenos, non? E entraban as zocas, e entraban as vacas, e entraban, en fin, Lugo, en Santiago, os Poldros, en fin. Iso nestes momentos non existe, de tal modo que non quero dicir tampouco que Galicia deixara de ser rural exactamente, que sexa unha sociedade puramente urbana, non? Pero creo que é unha sociedade con bastante complexidade. Creo tamén que hai diversos rurais, e hai rurais potentes, relativamente potentes, desde o punto de vista económico, en algún punto probablemente demográfico, non me atrevería, non teño datos suficientes, pero do punto de vista económico hai escenarios do rural que son relativamente potentes e con unha certa horizonte de futuro, sin dubidalo, non? E con elementos de innovación, etcétera, etcétera, non? O sea que hai unha parte do rural que é bastante vital, pero ao mesmo tempo hai unha parte do rural que está en retroceso demográfico, retroceso económico, retroceso social, e todo, en fin, o que isto conleva, non? O sea que, e eu creo que sería ben que distinguíramos entre que é unha sociedade con alto componente urbano, que desgraciadamente por quen nos goberna, como nos goberna, etcétera, etcétera, que é tamén probablemente unha parte desa ciudadanía que contestando AMPAs galegas di asocia rural con algo primitivo ou algo tal, probablemente eso vota PP e realimenta, non?
un elemento de fuxida de unha observación positiva de todos os elementos que ten o rural. O rural que está precarizado. Xa quero falar sobre todo deso, non? Do mesmo tempo, tamén a desigualdade entre o galego, tamén tiña unha discrepancia aí, non? A desigualdade entre o alumnado galego que acode aos centros urbanos e os que están en colexios rurais é importante. Traslada unha imaxe de bloque e unha imaxe negativa. Se no rural padecen. Cuidado, hai quen está no rural e quen padece é o da cidade, unha barriada da cidade, imaginemos, e non o rural. Veuseme inmediatamente á cabeza exemplo que eu vivín de cerca e con ilusión elevei ali aos estudiantes a que o viviran tamén, hai 3 anos, o colexio de Cea. Cea é absolutamente rural, é o escenario. E a desigualdade teñena estudantes do Carballiño e hai pais, vou dicir así, intelixentes que traían todos os días os seus fillos do Carballiño para o colexio de Cea. Os que entendían que a excelencia estaba no colexio de Cea. O sea que, quero dicir, que eu un pouco matizaría eso de esa expresión, porque además na literatura que hai académica, en fin, de análise sobre a cuestión, dice que moitas veces nestes momentos en escenarios europeos os nenos e o alumnado do rural está en situación de avantaxe, de mellor circunstancia, e en Galicia, en moitos casos, en fin, de espacio rural ou urbano, obsérvase que os rapaces van, funciona. É dicir, se hai unha desigualdade, é unha desigualdade a favor deles. Que entón eu matizaría un pouco esta cuestión. Agora, creo que hai que aquilatar mellor o rural, que é moi xenérico, e ver a un rural que está en... cal é o rural que está en infradesenrolo? Cal é o rural que está padecendo e que está en depresión? E eu creo que un pouco hai que mirar nesa dirección. A partir de aí, necesitamos un plan educativo específico para o rural. Sí, pero antes de un plan educativo específico para o rural, necesitamos un plan específico para o rural, para ese rural. Antes necesitamos un plan específico para ese rural. Quer decir que hai que definir cal é ese rural, exactamente. E ao mesmo tempo, quen ten que elaborar ese plan? Quen ten os maiores instrumentos para ese plan, sempre, na sociedade formalmente democrática, non? É a administración, claro. Non as organizacións sociais de diverso tipo. Non por nós sós, que as nosas forzas non somos capaces. Porque é un problema complexo. Mesmo establecer as bases é un problema complexo, non? Ou seja, que eu quero centrarme sobre todo no que podamos entender, e aí necesitamos dialogalo con distintas organizacións sociais e coa propia administración, dado o seu peso, ademais. Creo que hai que delimitar cales son os escenarios rurales que están en depresión e que paga a pena atender. Porque creo que tamén hai que necesitamos un pouco distinguir e armarnos de un certo valor. Claro, eu son urbano, non? Eu fun da aldea, eu fun de parroquia rural, claro, onde vai moito, non? Pero estou pensando, non? A miña familia paterna, unha aldeiña pequena no concello de Antas. Agora quedan ali 2 familias.
E eu, visto de aí, digo, pois eso terminará, esa aldea terminará. E non me vou poñer a chorar. Efectivamente, aí está o meu pai ali enterrado, e están os outros, e a outra familia, pero creo que eso terminará. Foi unha construcción histórica de un tempo, eso terminará. Entón, querese decir que no propio rural probablemente haberá que empezar a distinguir un rural que paga a pena salvar e concentrar, claro, antes de Ulla, claro, e de alrededor ten aldeiñas, claro, sobre hai aldeiñas que morren, pero non, pero ten que vivir antes de Ulla, non? Nunhas condicións absolutamente distintas das que ten agora, con un plan integral de desenvolvemento, porque entón, si vamos a eso, entón probablemente teremos a capacidade, a sociedade galega, non? Que teña, para revertir un proceso demográfico. E revirtes un proceso demográfico porque hai oportunidades laborais, porque hai e para crear oportunidades laborais, creo que neses aspectos da Galicia decrépita, nesa Galicia en problemas, non chega, non é, nin é necesariamente o mellor camiño a pura iniciativa privada, nin tampouco a administración local exclusivamente, non? Ou cos criterios actuales, imaginemos unha mancomunidade sin máis, cos criterios actuales de mancomunidade, non chega tampouco. Creo que hai que... Estou avanzando e non vou terminar pronto xa unha primeira intervención, claro. Creo que é necesario que organizacións sociais ou profesionais, como AMPAs galegas, ou como é Nova Escola Galega, Asociación Sociopedagóxica, non sei que, non sei canto, tal, un pouco consigan o convencemento de que necesitamos pensar nun plan integral de desenvolvemento rural. Pero pensar un plan de desenvolvemento rural non se pode facer a escala de toda Galicia. O asunto é tan complexo, porque hai zonas deprimidas que son importantes no territorio. É de tal magnitud, de tal complexidade, que ese conxunto de organizacións sociais, máis as organizacións institucionais do ámbito, son os partidos políticos a través das administracións locales, máis as organizacións sindicais, hai que condicionar a administración. Como esperemos da administración actual do Partido Popular que entregándolle uns papeles resolva? Creo que non. Necesitamos efectivamente condicionar desde os resortes parlamentarios para facer que? Para delimitar, para crear un órgano, un órgano técnico e con respaldo administrativo que a Xunta de Galicia reconoce que se necesita un órgano entre técnico e representativo, que non ten que ser moi amplio. Amplio será logo o que se comunique a outras organizacións territorialmente, pero un órgano que diga, bueno, señores, isto é moi difícil, non podemos abordar todo. Cal é a zona de Galicia? A Terracha ou os Ancares? Empezamos por aí. Quer decir, e entón nos comprometemos a construir un plan a 10 anos. Menos de eso nada. Non decir, non, temos que ter resultados xa para as próximas eleccións. Non. O sea, este problema gobernou o PSOE e o Bloque e tiña que ter resultados na trangallada do debate político en corto. E o debate político en corto en que pasan 2 anos e medio e hai que ter resultados, non se ven. Algúns dos programas da Consellería de Agricultura que desempeñar o Bloque está condicionado, porque é un tempo tan breve que non dá para mostrar os seus resultados. Querese decir que é necesario dispoñer e construir un plan a 10 anos vista nun territorio concreto, con uns principios que poidan ser trasladados a outros escenarios territoriales en Galicia. E se pensas un plan a 10 anos,
poderás decir, bueno, e cando levamos 5 desenvolvendo este plan, que é un plan integral, ten que ver ca economía, que ten que ver coa demografía, que ten que ver con usos culturais, que ten que ver con servicios de todo tipo, non? Como nunha sociedade urbana, claro, ten que ver con esos elementos. Pero cando levan 5 anos, dicen, bueno, e agora podemos ir a outro territorio. E non acabamos máis. É que o asunto é suficientemente complexo como para pensalo nun horizonte de 20 anos. En fin, así. Se non o pensamos así, entón iremos tapando buratos máis ou menos, quere dizer que hai no que facer, claro. Queren cerrar Bahamonde, pois temos que poñer polo camiño de Santiago, temos que poñer a camiñar e temos que sacar as pancartas, non? Claro, pero hai que facelo. Pero eso levámoslo facendo hai 7 ou 8 anos, sí, pero a demografía sigue baixando, sigue tal, non? E o PP desde a Xunta de Galicia adopta unha posición economicista e tal, e dice, bueno, señores, aquí non hai nada, non hai nada que hacer, nosotros queremos, pero non hai nada que hacer, un pouco así. Hai que romper eso, e hai que romper eso, claro, cunha rede, que necesariamente hai que as organizacións sociales deben dotala dunha suficiente consistencia e legitimidade para condicionar a acción da Xunta de Galicia para que lle dé unha forma administrativa. E que isto tiña, en fin, tiña a continuación unha consecuencias que non son inmediatas en ningún caso, ou algún moi limitado pode ser inmediato, non? Pero probablemente nestos días hai, incluso para isto hai que tomar nota en fin, de algúns resultados positivos na loita contra a invasión de xeneradores de enerxía eólica, non? Eu creo que un pouco por aí, non? Así dunha forma un pouco brava, non? Un certo distanciamento do caso concreto, non, que é moi chamativo e, en fin, e é que hai que loitar contra el, pero non dá a solución, non? Eu creo que vai por esa outra vía, va. É o meu pensar, un pensar que eu xa, en fin, escribín hai xa 8 ou 9 anos, non? E eu fixen público, vaya, que o lea, non? Non teño máis mérito, non? Estou encantado de agora poder seguir o diálogo con todos vós e calare un pouco, xa me destes oportunidade de falar, non? Bueno, moitísimas gracias, Antón. Continuamos entón con Daniel López Muñoz. Ele é sociólogo e como funcionario público traballou en proxectos de cooperación internacional na planificación de servizos sociais e na xestión de programas de capacitación nas zonas dependentes de pesca. En 2006 foi nomeado subdirector xeral de Inclusión Social. Posteriormente coordinou a participación de Galicia en proxectos europeos Interreg, DART e Stimpios focalizados no cambio demográfico e o seu impacto nas áreas rurais. Participa na rede informal Vivimos no Rural. Pois cando queiras, Daniel. Enlazando co que decía Antón, eu xa vexo que 15 minutos non dan para nada, a min sáleme polo menos 4 rurais en Galicia, polo menos 4, así a grandes trazos. Sáleme un rural costeiro, que é moi singular. Sáleme un rural eixo atlántico, que é un rural moi urbanizado, casi podríamos decir unha cidade xardín. Sáleme un rural interior, que estaría constituído polo corazón interior das provincias de Ourense, de Lugo, de Coruña e de Pontevedra, a parte oriental de Coruña e de Pontevedra. E sáleme un rural, digamos, extremo, que sería a zona oriental, no que as súas características son, digamos, que todas as tendencias que se observan nas anteriores, pero agudizadas de unha maneira brutal, como zonas que a nivel europeo xa se caracterizan zonas de montaña. A oportunidade de traballar en proxectos europeos que tuveran que ver co declive demográfico, coa recesión demográfica, co cambio demográfico, coa transformación,
coa transformación que nos territorios ocasiona todo isto, dá unha perspectiva moi interesante. Unha perspectiva de que non estamos diante dun problema particular noso, sino que estamos diante dun problema europeo que no noso caso se solapa con outro que ven, digamos, arrastrándose desde os anos casi diría 60. Empezando nos 60, 70, que a cuestión da desruralización ou da desertización ou da emigración masiva do rural, xunto co que a caída nas taxas de fecundidade das sociedades occidentais e a urbanización masiva, a concentración urbana. A cuestión é que, diante desto, e había uns socios nun destes programas, eran holandeses da zona de Limburg, e concretamente era a cidade de Haarlem. E esta, seguramente non vos sonan estes nomes, pero se vos digo Maastricht, seguramente que vos sona máis. Maastricht sería a capital desa zona, unha especie de península territorial de Holanda que entra entre Bélxica e Alemania. E Haarlem era unha zona mineira e de repente deixou de traballarse o carbón e empezou unha especie de declive abrupto do que é a demografía, a xente marchou dali, quedaron os edificios baleiros, quedou aquelo semi-ruinoso e entonces tiñan aquel desafío enorme. E o que decía esta xente que tiña moi traballado desde a universidade, o tema era que con isto do cambio da transición demográfica, e no noso caso, penso que é trasladable a visión que temos sobre este fenómeno evolutivo do rural, había como pasa no do, non? No loito. É unha fase como de trivialización, ou de casi de negación, ou de non pasa nada, isto é normal, na primeira fase, non? Despois reaccionase unha especie de fase de combate. Hai que revertir este proceso, hai que lotar contra él, hai que políticas natalistas. Por fin hai unha fase de aceptación. É dicir, isto está pasando e isto é dificilmente reconducible a base de voluntarismo político. E, por fin, hai que chegar a unha fase, digamos, de xestión da nova realidade. É dicir, bueno, pues, do que se trata é de aceptar o que hai, de mirar as potencialidades que ten e de reconstruir desde aí. Evidentemente, aquí hai varios fenómenos sobre os que eu quería poñer rapidamente o foco. Primeiro está o que chamamos a desruralización da poboación, é dicir, que é ese traslado importante de población e que ven de vello, como dixen. Bueno, hai un territorio que foi vertebrado históricamente dunha maneira admirable, temos que facer un recoñecemento, quitarnos o sombreiro, bicar os nosos antepasados, fixeron un aproveitamento do territorio e unha vertebración do territorio impresionante en casas que se agrupaban en aldeas, que se agrupaban en parroquias, que despois se agruparon en concellos, que tiñan unha dimensión comarcal e que estaban vinculados a algún núcleo urbano. É dicir, a ocupación do territorio, a humanización do territorio de Galicia, se hubiera que poñer un exemplo no mundo, pues sería algo realmente como para escribir 5 como Guerra e Paz, ¿no? De Tolstoy. Esa é unha épica impresionante e como se accede á propiedade, a base de inmigración, a base de, bueno, etcétera, etcétera. Sabémoslo ben. Entonces, bueno, está aí, eso xenerou unha maneira de estar no mundo, de concebir a comunidade dos vivos e a dos mortos, o simbolismo, a solidariedade comunal, a solidariedade, a interdependencia, unha visión do mundo, unas raíces e unha tradición maravillosa. Pero eso, de eso queda algo. Pero o que foi xa non é. E o que temos é agora que recompoñer a situación. Ben, por outra parte, hai outro fenómeno que se chama, que veríamos, paralelo, que é o de desagrarización. Non solamente que diminúa a población rural, sino que diminúe a porcentaxe de población que, vivindo no rural, ten unha vocación, unha dedicación agraria. Aquí sí que houbo, evidentemente, unha falta evidente de planificación e de visión a longo prazo por parte dos poderes económicos e dos poderes políticos. Ou é que había unha conveniencia. Algún día se estudiará isto con máis calma, ou seguro que xa está estudiado, pero a cuestión
é que hai, como veremos despois, un enorme potencial desaproveitado na Galicia rural en canto a actividade agraria. Eu diría que, aparte deso, está o problema expresamente o demográfico, que digamos se solapa co anterior, é dicir, hai unha caída das tasas de fecundidade, da tasa bruta de reproducción, hai un envellecemento da población. Ben, ademais, como aspecto que me tocou profesionalmente, ademais que tratei de introducir este concepto, digamos, no que era a planificación das políticas públicas en Galicia, e en certo modo algo empezou a sonar. Produce un fenómeno que eu chamaría exclusión territorial. E a exclusión territorial, igual que hai outros factores de exclusión social, cando falamos de, pues eso, de política inclusivas e todo eso, pues hai un aspecto a considerar, e é si de toda esta foto non se desprende que o que fomos creando é unha especie de espiral da exclusión territorial. Menos oportunidades, servicios máis caros, servicios que desaparecen, xente nova que marcha, menos oportunidades para os que quedan, e cada vez unha espiral que se vai profundizando. Entón, a cuestión como romper, el desafío, como romper esa espiral da exclusión social. E despois hai outro aspecto que a min pareceme importantísimo, e é casi no que despois vou incidir máis, que é o da autopercepción negativa desde o punto de vista histórico da vida e da comunidade e da identidade rural. Isto pareceme especialmente relevante. Chámame moito que na presentación que fixo la CACI desa especie de sondaxe espontánea, non é unha cousa así como feita a pouco nivel, pero era igual significativa ou sintomática. Esos preconceptos, ¿no? Bueno, evidentemente esos 30.000 lugares ou aldeas agrupados en 3.800 parroquias, en 314 concellos, coas súas comarcas e tal. Todo eso, de alguna maneira, hai que recompoñelo, dá traballo, hai materiais interesantes elaborados por equipos técnicos na administración, haberá que pensar en como se articula todo o territorio, cuáles son os núcleos de impulso para vertebrar os novos territorios, como facilitar a habitabilidade das zonas, é dicir, antes decía, o exemplo que poñía de Antas, Antón, pareceme moi relevante, quedan 2 familias nesa aldea ou nese lugar, ou nesa parroquia do Concello de Antas, e desaparecerán, ou non, ou quedará unha, ou virá un novo e serán 3. Non o sabemos. Potencial productivo hai. Porque despois hai outro fenómeno que vai moi paralelo a ese, e é que na nova visión nas novas realidades que se están xenerando no espacio rural, hai moitas actividades novas que non son necesariamente agrarias, pero que complementan o hábitat e complementan a comunidade humana que está vivindo aí. Ben, a cuestión é, de cara ao futuro, como soñar ou reinventar cal é a visión que temos que ter sobre o futuro da sociedade rural. Ben, eu creo que sobre iso que decía, non sei como vou de tempo, vou poñer o foco nunha serie de aspectos que a min me parecen relevantes. Con respecto vamos a empezar pola base económica. Con respecto á actividade económica primordial por vocación territorial do rural, que sería a actividade agraria, decíamos que hai unha falta, que hai un desaproveitamento de potencial agrario. Eu creo que xa están pasando moitas cousas. Están pasando moitas cousas. E moitas cousas que van nesta dirección que vou indicar aquí e que podría chamar resumidamente afrancesar o agro galego. É dicir, valorar o propio, valorar o diferente, valorar o cualitativo, valorar a calidade e poñerse a producila e a comercializala con posicionamento no mercado diferenciado. Están pasando moitas cousas interesantes. E isto vai xenerar unha nova fonte de ingresos, de rentas e novos proxectos de vida para xente nova. Xa está pasando, pero vai pasar máis.
comer é unha actividade con futuro. Na tontería. Isto non ten futuro. Comer alimentos de calidade ten futuro. E agora na pandemia fallou casi todo, menos comer. E a xente come na casa alimentos de... Non os comeu no restaurante, pero aprovisionouse de alimentos de calidade, buscando diferenciación, e curiosamente este sector, este segmento, foi para arriba. Ben, eu penso que en canto a as tres claves que serían, que digamos serían estructurantes para esta nova realidade rural, serían asegurar a mobilidade, asegurar a conectividade e asegurar unha planificación flexible dos servizos. Ben, non son tres cousas doadas, pero son tres cousas que teñen moito que ver entre sí. Por exemplo, unha idea que, pensando nestas cousas, se me ocurriu onte. É dicir, non sería de extrañar, e igual xa existe, unha especie de Uber rural. Vamos a ver, isto existiu sempre. O que pasa é que sin app no teléfono. Pero, fulanita, vas ir hoxe a tal sitio? Pois hoxe lévame ti que mañá non sei cuánto que teño o coche ou que levou no fulano. Este Uber espontáneo de estás aí, vas ir a non sei... Pois agora podese facer polo móvil unha app, ou un WhatsApp, se non fai falta máis, que un grupo de WhatsApp da parroquia. Quen vai mañá a Antas? Acordadevos de min, teño que estar ás 12, se vos cadra ben, falamos. Se non vou eu, que alguén quere vir. Bueno, quero dicir, incluso pode haber unha app, un Uber, que diga que compense os tempos. Ti xa me levaches 5 veces, che endeuda, non é que se fora a malla porque sí, de fulanita, se iban a malla de fulanita, por atracas. Este intercambio de tempos, os bancos de tempo, que gran invento, pero isto se ven facendo na sociedade rural desde hai moitísimo tempo. Ben, entonces, mobilidade flexible. Decíamos, o segundo aspecto sería o da conectividade. Bueno, agora van vir unha serie de fondos que realmente un dos desafíos sería facer na sociedade, no territorio rural, no medio rural, unha conectividade de verdad. É dicir, que permitise unha serie de servizos a distancia e unha serie de actividades a distancia como esta que estamos facendo agora. Ben, e por último, a flexibilidade nos servicios. Eu, por deformación profesional, por exemplo, pois, penso moito no aspecto social das cousas, non? Entonces, por exemplo, hai unha serie de alertas que se encenden na situación actual, non? Por exemplo, o illamento e soidade das persoas maiores, a exclusión territorial que vos decía antes, é dicir, vivir nun determinado sitio como factor de non participación e de déficit de benestar e de déficit de acceso aos servizos, a integración positiva dos inmigrantes, porque esa é outra, se poñemos o foco máis arriba, vemos que resulta que aquí non hai xente nova capaz de desenvolver determinadas potencialidades do noso territorio, pero é que están aí ao lado. E isto non se para con concertinas. Isto vai pasar, entonces hai que anticiparse. Como se fai isto? Como se capacita? Como se integra? Como se anticipa a isto para que non sexa un problema, sino unha auténtica oportunidade? Ben, a adaptación dos novos poboadores, é dicir, temos que establecer novas redes, novas conexións entre a xente. A alfabetización digital tamén dos maiores, que importante é neste momento os servizos, por exemplo, de control remoto do estado de saúde da xente, ou de control, estes programas existen, o control das rutinas dos vellos, sin invadir a súa privacidade. Había un programa que se chamaba Vizor, que se desenvolveu, non sei que foi del, permitía saber se determinada persoa maior se levantaba
a tal hora, si entraba na cociña e tal, bueno, estamos tranquilos, está ben, pero si non, si falla un día e se retrasa na tal, pum, chamada de teléfono. Está pasando algo, fulano, como estamos hoxe? É dicir, hai moitas maneiras de facilitar con alfabetización digital, con un uso remoto das cousas, das tecnoloxías, este tipo de historias. Ben, outra cousa importante, a mobilidade dos servizos. Vos pensade en termos de educación. Eu, en termos de planificación educativa, igual non estou tan aí, despois podo dicir alguna cousa, pero teño medo de meter a pata. É dicir, mobilidade dos servicios, conectividade, mobilidade dos servicios. É que igual hai que compartir mestres, igual hai que compartir, igual o que se ten que mover é o formador e non mover os... É dicir, hasta un límite mover os nenos e a partir dos nenos e as nenas e a partir de aí o que se teñen que mover son os recursos humanos, a conectividade, a pantalla, a aula compartida a distancia, a unha actividade tipo proxecto que se desenvolve nunha semana e que implica un desplazamento, escola viva, escola móvil, escola próxima. Ben, bueno, poderíamos seguir con unha serie de aspectos, pero a mí pareceme que un moi importante, e por eso quería rematar con este, sería o de combater os estereotipos negativos sobre as áreas rurais. Entonces, a autopercepción e a percepción que os outros teñen sobre os que vivimos no rural. Entonces, eu penso que habría que alimentar neste momento a comunidade rural como unha comunidade en positivo e concretamente como unha comunidade de cuidados. Fálase moito da economía dos cuidados. Podemos falar aquí da economía e da vida dos cuidados. É dicir, facer os que habitamos o rural, digamos, protagonistas de varios cuidados que son estratégicos, decisivos para un país. Cuidar do territorio. Cuidar da xente, dos máis vulnerables nese territorio que teñen unha vulnerabilidade agravada por vivir no que viven. Exclusión territorial que decíamos antes. Cuidar da natureza e da biodiversidade. Cuidar do patrimonio inmaterial, da lingua, das tradicións, da cultura e das institucións milenarias e solidarias de tanto tempo. E do patrimonio material. Que importante unha estrategia de rehabilitación estética, arquitectónica e urbanística no sentido de cuidado do espazo construído nas aldeas e nas vilas, neste momento de tanta degradación. As segundas residencias tamén son importantes. Non hai que desbotar, hai que estruturar ben a comunidade dos residentes, pero as segundas residencias son importantes e poden dinamizar estacionalmente a vida das aldeas. Non hai que despreciar. Ben, cuidar, decíamos, cuidar a saúde de todos. Como? Mediante a produción de alimentos de calidade. E, por fin, non, xa o dixen, cuidar a tradición e cuidar a propia cultura e a lingua e a maneira da cosmovisión, etc. É dicir, convencernos de que a sociedade, as comunidades rurais, son unha comunidade de cuidados. Nese sentido, son unha enorme escola de vida. Eu penso que por aí debería ir o enfoque, o cambio de visión, a transformación necesaria, sobre todo dos preconceptos, dos prexuizos e da visión en xeral que se ten das comunidades rurais. E, bueno, penso que se despois hai que concretar algo, pois tempo hai. Non sei se me pasei ou non, algo así, non? Nada, perfecto, Daniel. Seguro que ao final haberá tempo para cuestións e para reconducir algún tema, seguro. Nada, pois damos paso entón a Marilo Candedo, da Facultade de Ciencias da Educación da Universidade da Coruña e presidenta tamén de Nova Escola Galega. Cando queiras, Marilo. Bueno, boa tarde, moitas grazas polo convite, parabéns pola organización dos foros, non? Bueno, vouche correxir, eu non son agora presidenta, fun un tempo de Nova Escola Galega, ora é un compañeiro, sigo estando
en Nova Escola, que é onde eu teño aprendido moito precisamente sobre a educación do rural, porque eu tamén teño, bueno, pois unha ascendencia primeiro na diáspora e logo, sobre todo, no mundo máis urbanita, pero nunca deixei de ter, se cadra por ascendencia do meu pai, hai un certo xérmolo, alguna aldea en algún lado me quedou tamén gravada e unha preocupación tamén polos temas do rural, no? E sobre todo por a igualdade de oportunidades na educación. No? Ben, eu mirei así, bueno, mirei os 4 foros, así un pouco guión para non intentar non solaparnos, inda que, bueno, vai ser moi complexo isto de non solaparse. Pero mirei, claro, especificamente máis o de hoxe, esa primeira parte para definir o rural galego, que o define, non? Eu estou moi de acordo, comprolle perfectamente os 4 rurais que nos acaba de comentar o compañeiro Daniel, e tamén, bueno, un pouco a mención que xa facía Antón, non? Eu, se me preguntaran agora que o rural, eu intentaría as fotos fixas, creo que a característica que mellor o define se cadra é a diversidade, a heteroxeneidade, o feito de que estea en transición, por eso as fotos fixas e ao mellor con máis carga negativa que positiva, creo que non que debemos evitalas, non? O que non debe tampouco facernos pensar que, en fin, que hai que o tema non é complexo e que non hai problemas dabondo para analizar. Non estou falando un pouco en ese sentido, porque é verdad que tamén poderíamos ver, atopar pois zonas non só en retroceso, sino en parálise total, dificilmente abordables desde o punto de vista, bueno, pois de servizos para a cidadanía, porque non hai o nivel de despoboamento e tal que non hai tal cidadanía a que servir, non? Eu, se cadra, para min, o rural comparte co urbano unha característica que eu creo que é un pouco en parte o gran mal do país, no? Que é a súa falta de vertebración. Ahora nos comentaba Daniel tamén a vertebración que fixeron os que nos precederon, no? Pero chegou un punto que se cadra esta modernidade así a gran escala, bueno, pois mudou os marcos en todos os sentidos. E isto nos leva tamén a que agora teñamos un imaginario sobre o rural galego, como temos imaginarios sobre a lingua, como temos imaginarios sobre tantas cousas, realmente moi lastradas de prexuizos, non? Porque eu penso que, a ver, o rural o definen as características, os elementos que viñamos dicindo, de carácter demográfico, dicir, por un lado hai despoboamento, pero por outro lado tamén hai zonas que se están bueno, pois repoboando, entre comiñas, porque hai xente do urbano, se cadra agora algo máis un pouco empurrados pola pandemia, pero non só, que pretenden outra calidade de vida que non atoparon no urbano. Ao mesmo tempo, pois no económico e no ocupacional, bueno, pois o sector primario dice que está en retroceso e efectivamente está en retroceso, pero non de todo, están estas novidades desde o punto de vista ecolóxico da agricultura e do alimento, digamos, de calidade, que tamén se está fomentando, e hai outras alternativas do rural que, bueno, están aí asociadas ao lecer, mentre se trate de cuestións de carácter sustentable, eu creo que tamén abren aí vías diferentes, non? E logo está que, claro, é moi posible que estas interconexións e estas navegacións que agora temos gracias a internet e que posibilitan o traballo deslocalizado tamén leven pois, a determinado tipo de persoas con ocupacións variadas a habitar o rural. Non posiblemente con un imaginario completamente distinto, pero que posiblemente tamén teñamos que buscar a maneira de facerlo compatible con... tampouco temos o mismo imaginario sobre as cidades nas que habitamos, para nada. Nin tampouco as cidades están vertebradas entre sí, nin ca súa contorna. Non? Entón, bueno, está tamén, bueno, na cuestión xeográfica, se falamos das variadas paisaxes desde a montaña ás contornas rurais das cidades, non? Eu, cando volvín a Galicia, bueno, a vivir con 9 anos, vivía na chamada zona escolar e tiñamos o contorno rural máis próximo era San Pedro de Visma. E era realmente, pois a min parecíame un pouco a aldea que coñecera do meu pai, que era en Vilarmaior, en Torres,
e se parecía. Neste momento nada diso é deste modo, non? Vivo en Oleiros, pois hai parroquias como Iñás, que ten unha parte industrial, pero tamén ten unha zona absolutamente rural, non? E ninguén diría, decir, que ese continuo máis ou menos, non sei se casual, porque parece que a planificación últimamente non é unha forte, non? É dicir, estamos sin políticas de protección e de desenvolvemento dignas de tal nome, non? É dicir, eu creo que un pouco se cadra a traxedia máis dese tipo, e non tanto, pois, bueno, de que non haxa talento na cidadanía, proxectos. O que sí que falta é pois, esa vertebración tamén entre, bueno, proxectos que existen, ideas que se poderían reforzar e que non están de momento suficientemente conectadas, nin a través das entidades, porque aí ten que ter un papel, o comentou Antón, e eu estou absolutamente de acordo aí, o papel é da administración, é o papel fundamental de conectar e de liderar pois un plan de estratégico para o rural, un plan de choque, un plan, se chamou de moitas maneiras, integral, bueno, para o rural, como se fixo efectivamente, Francia era un bo espello para mirarse, como se fixo en outros países e como se fixo respecto de outras problemáticas. Por exemplo, se pensamos agora en toda a situación da comarca das Pontes e a transición enerxética, isto xa se fixo en outros países. E non sufriron, e aquí, bueno, pues, igual estamos esperando a última moratoria que non vai chegar e seguimos pelexados entre medio ambiente, desemprego e outros asuntos. Entón, eu creo que estamos un pouco aí atrapados, non? Queda o elo sociocultural, tamén o comentaron ben os compañeiros que falaron antes de min. Daniel falou un pouco, a veces desa contraposición se cadra un pouco forzada, e o que teñen as fotos fixas, non? As categorías que cando se viven estancamente, non hai tales, penso eu, categorías estancas. É dicir, buscar esa confrontación entre a cultura popular e a tradición e a modernidade. Pois eu creo que o rural ten agora mesmo iniciativas que intentan superar desde a creatividade social e incluso moita dela pois protagonizada por xente moi moza que intentan precisamente superar eses estereotipos, claro, con pouco apoio, con pouco... ben, e eu creo que aí en ese imaginario sobre o rural donde realmente temos que situar o papel que desempeña, que desenvolve a escola e o que podería desenvolver, bueno, pois, a escola no rural, pero tamén a escola no conxunto do país. Eu, no esquema que nos presentábades, pois falaba desde a localización da contorna, tamén un pouco da formación específica do profesorado, non? Como traballaría ese profesorado, ese coñecemento dos recursos do medio, e logo, bueno, un pouco tamén esa aprendizaxe en grupos pequenos de traballo. Claro, estamos falando dunha escola que non ten nada que ver co modelo urbano imperante, non? Pero eu xa quixera unha escola semellante, non só para o rural, senón porque eu creo que os barrios teñen características a veces de comunidade, como a pode ter o rural, e que, bueno, calquera mestre ten que ter capacitación, habilidades suficientes para explorar, para descubrir o medio, non? Igual que a ten que ter tamén para pensar en metodoloxías distintas en aulas que son sempre heteroxéneas. É dicir, aquí o problema, eu cando o alumnado sempre lle digo que non se pode traballar para o alumno medio porque é o único que non existe. Ese non existe. Ese é unha cuestión artificial, o que existen son persoas, nenos e nenas, con preocupacións, intereses ascendentes e situacións contextuais que son as que hai que procurar atender. Por moito que as condicións, bueno, pois en fin, a veces do ensino, pois teñen as súas limitacións, non? Entón, se vamos un pouco a ese imaginario do rural e o que pode facer a escola, claro, a min o que me gustaría é que non fose solo, dicir, falades aquí de educar donde estamos e vivimos para poder vivir donde nos educaron. Obviamente é un dereito principal, pero a mí tamén me gustaría que a xente puidese ter unha noción, é dicir, que desde as escolas puidéramos trasladar un imaginario sobre o rural galego
menos prexuicioso, tamén para o alumnado do urbano, e tamén incluso para ese alumnado que logo se vai a convertir en mestre ou mestra e que os seus primeiros destinos van a estar en zonas rurais de distintas características. É dicir, que cando se fala da necesidade dunha formación específica sobre o rural, eu entendo que sí, pero que debe ser para o conxunto do profesorado. Unha porque van a pasar por escolas diferentes e porque os seus primeiros destinos, cando menos seguridade teñen e canto, bueno, pues, digamos, os recursos todavía non están postos a punto en contacto ca realidade, pues necesitamos afianzarlles esa seguridade en que poden, que teñen habilidades para coñecer o medio, que teñen recursos distintos dos libros de texto, que en absoluto, bueno, pues, desde logo contemplan o imaginario do rural, son modelos urbanos absolutos, e que nos que, bueno, para a maioría do alumnado non é posible sentir unha identificación con esa cultura que se promove desde unos materiais, bueno, pues, tan absolutamente, bueno, mercantilizados, non? Claro que se poden facer outras cousas, e eu teño que recoñecer, porque así o vexo no noso centro e en outros, de que a formación inicial ten eivas, ten importantes eivas, non? Entón, bueno, nós temos debatido moitas veces se sería importante ou se sería estratégico, non? Ter como materias específicas sobre a educación no rural. Pasa como cando nos referimos aos temas transversais. Cando todo é transversal, que como debería de ser, ao final está en mans de ninguén. É dicir, todos nos vamos a ocupar, pero parece que ninguén centra a atención, non? Se cadra, hai debería de haber unha interesante combinatoria entre esa necesaria transversalidade e algunha especificidade na que, bueno, pois, eu creo que vertebrar un pouco, bueno, pois, esas referencias metodolóxicas, organizativas, pedagóxicas que debe ter todo mestre, toda mestra que se inicie na profesión, non? Estou falando, por exemplo, o alumnado, é dicir, hai traballos fin de grao que facemos e que eu leo veces con tristura, non? Donde eles nos din que tiveron moi poucas referencias sobre as aulas multigrao ou multinivel, están desaparecidas da formación que reciben nas facultades, non? Eles mesmos tamén teñen a veces pois, esa actitude de fuxir do rural, non? Por ese imaginario un pouco se cadra máis negativo, e mesmo houbo en determinados momentos en que facer prácticas en escolas rurais, bueno, a veces, pues, por o tema de coordinar esas prácticas, bueno, estivo incluso a punto de perderse, pois, algunos destinos que logramos que obviamente non fora así, para que tiveran eses referentes de escolas rurais, non? Entón, bueno, eu creo que hai aí unha eiva que obviamente deberíamos superar e que ademais, bueno, pues, creo que está, bueno, pues, nas más das facultades poder, desde logo, impulsar melloras en este sentido. Algunhas o fixeron de distintas maneiras, convidando a veces, pues, bueno, a mestres que están en escolas rurais, procurando os seus destinos en prácticas, e logo procurando sempre tamén, bueno, pues, que en todas as programacións de todas as materias exista tamén, pues, a presencia de que non só este pensado todo o que fagamos para esas aulas graduadas, senón para as multinivel ou que polo menos podamos pensar incluso, bueno, pois en ese currículum contextualizado que un pouco que reclamamos, en esa metodoloxía máis apegada ao medio, en esa participación en proxectos comunitarios da escola rural que pode ter esa facilidade, non? Pero a pode ter todo aquí un potencial, non? É dicir, a pode ter sempre e cando o mestre e a mestra teñan unha certa seguridade de ter eses rudimentos e teñan, eu creo que un shock menor, digamos, respecto da cultura rural que non sempre, bueno, chamar cultura rural teríamos que poñelo en plural, non? Por isto da tradición, modernidade, en que punto estamos, pero si un certo coñecemento, polo menos dese medio, e un interés por seguir coñecendo e por rescatarse cadra a cultura tradicional. Eu creo que ten que estar presente no currículum, acompañando esa outra idea bueno, pues de modernidade que moitas veces se apoia precisamente, bueno, pues ten esa raíz na propia tradición, non?
hai experiencias, agora empeza a haber alguna, eu non teño tampouco máis que primeiras referencias, non teño unha avaliación porque leva poucos anos. Na Universidade de Lleida teñen un grau de educación primaria, ten carácter dual, é dicir, que non é que vayan exclusivamente en períodos de prácticas máis ou menos amplos, de varios cursos, non, é que desde primeiro as materias que se cursan hai un acordo, non estamos falando, xa digo, solo do práctico ou de prácticas externas, sino que, por exemplo, unha materia como a miña, pedagogía social, ou outra, diseño e desenvolvemento do currículum, o diseño de materiais. Para esa materia van a estar en un aula e hai que facer un acordo formativo entre o profesorado desas aulas e o profesorado da facultade para resolver, por exemplo, como sería o deseño deses materiais nun aula multinivel. Iso que significa? Bueno, que aparte de aprender o aprendiz de mestre, tamén aprenderíamos nós, os mestres que ao mellor temos esa elemento urbanita, ese imaginario tamén se cadra contaminado, inda que poda ser bo intencionado, non? Con moi boa intención sobre o rural, non? Cargando en positividade ou polo contrario, cargando en negatividade, non? Entón, hai experiencias que eu creo que hai que agardar un pouco, bueno, ver a súa consolidación ou ir prevendo hasta que punto esos elementos serían interesantes, porque eu creo que os mestres e as mestras que van ao rural, esa falta de seguridade e esa, bueno, é un mundo en transición, pillarlle un pouco o punto no que estean, é complicado. Entón, bueno, hai alternativas metodolóxicas para saber traballar co medio que sí se poden ir facendo e que sí se poden ir preparando, porque ao final a educación é basicamente dar a coñecer ese mundo, pero a sociedade, o medio no que vivimos, pero coa intención de procurar a súa transformación. Eso nos obriga ao profesorado, eu digo moito ao alumnado, cando falamos da cultura, pregúntolle sempre cal é o último libro, cal é a última obra de teatro, cando falamos, por exemplo, eu dou en educación social, de temas de animación sociocultural, para facerlles entender que aparte de determinada formación académica, e logo está ese perfil humanístico, preocupado pola cultura, pola súa contorna, polo seu país, que en parte pode adquirirse na facultade, pero non pero desde logo está aí en contacto ca realidade, non? Eu creo que hai iniciativas, que hai un mundo enorme en alternativas culturais, se cadra descoñecido, e non será polo esforzo que a veces as propias asociacións culturais non fagan, pero, bueno, é un pouco esta sensación de moita cousa sin organizar, sin vertebrar. Eu creo que o tema da vertebración lastra un pouco, bueno, andar en unha dirección ou explorar varias en un sentido máis constructivo, non? Eu creo que aí a educación realmente pode facer moito, pero ten que creer que o pode facer, non? E claro, é doado decir que é máis fácil a relación interpersonal en unha escola, en unha parroquia. Bueno, hai mestres e mestras que realmente, con tanta confianza e en núcleos tan pequenos, se sinten realmente presionados, non? E estamos en unha sociedade moi individualista, onde moitas veces ese corporativismo que non se metan no que fago, que lle vou pedir, bueno, estamos aí perdendo unha serie de recursos. Ora, se tes outras vivencias, se cadra, bueno, podes comparar, podes contrastar, e podes buscar por aí. Hai experiencias absolutamente interesantes de educación intergeneracional que se están desenvolvendo no país e que poden ser, además de unha axuda fundamental para rescatar desde ese currículum contextualizado a memoria do rural, esa memoria positiva, non esa memoria victimista, non, esa memoria positiva que faga creer, bueno, en ese pouso de comunidade, que eu creo que iso é bueno, un dos elementos máis interesantes da educación no rural, non? Bueno, eu tamén me quedo, é dicir, eu creo que estes cuidados que nos citou Daniel, do territorio da xente, da biodiversidade, do patrimonio material e inmaterial e da saúde, dan como eixos fundamentais para establecer un currículum territorializado, só centrándonos niso. E creo, ademais, que hai, incluso a veces de maneira descoñecida e que pasa desapercibida a veces, incluso hasta elementos materiais
recursos didácticos que os propios concellos a veces fan e que o profesorado os descoñece. Non hai esa rede para poder ter esos recursos sin ter que, obviamente, pues, chegar a unha escola e crealo todo de cero. Non? Hai elementos que poderían darse, pero se cadra, bueno, falta un pouco, xa digo, eu creo que a man da administración xenerando un pouco esta rede, porque, bueno, eu creo que as organizacións fan moito, pero claro, non teñen na súa man e o voluntarismo chega hasta onde chega, non? Eu creo que aí hai unha reclamación que facerlle de vertebración á administración en xeral e educativamente tamén. Perfecto, moi ben. Moitas grazas, Mariló. Nada, pois damos paso entón a José Manuel Roca Cendán, do Instituto de Estudos Chairegos, catedrático de Economía en Ensino Medio, e tamén, bueno, publicou varias obras sobre o pensamento económico de Lois Peñanovo e sobre a economía galega da Aura de Castelao. Cando queiras. Bueno, boa tarde. Parabéns á Confederación de APAS pola organización desta actividade, destes foros. Dúas cousas iniciais. Primeira, vou ser breve e vou procurar evitar, bueno, repeticións de alguna cousa que tiña así apuntada, pero que xa se tratou e que vai contribuir a esa brevidade para que teñamos máis tempo pois, para os temas logo do coloquio. Ben, vou misturar por unha parte o que son características do rural co que podía ser factores a ter en conta no deseño da escola rural do futuro. E vou a falar de catro peares nos que se pode sentar. O primeiro, bueno, pois a fouteza. A autoestima da persoa que vive no medio rural sufriu históricamente en Galicia pois un proceso de desvalorización respecto do cidadán. Xa sobranceou Daniel este tema anteriormente. Un dito que escoitei moito na miña infancia e na mocedade en Vilalba, onde son natural, foi non seas pailán, habla castellano. Desde hai 20 anos que creamos o Instituto de Estudios Chairegos, pois unha das cousas que fixemos foi crear camisetas con esta mensaxe: non sexas pailán, fala galego. Bueno, supón darlle a volta ao calcetín, valorar o noso idioma por riba de prexuizos seculares e desvalorizar a poboación que falaba ese idioma, o rural, a mariñeira, a que durante moitos séculos termou dese idioma. Compre ser conscientes da necesidade de superar pois vellos complexos e a forzalar a reivindicación da poboación que habita no rural, por riba deses prexuizos históricos que a veces non se detectan na capa máis superficial desa cebola humana, pero sí que está interiorizado, que imos descubrindo a medida que abandonamos as capas exteriores. Un segundo punto, que vou chamar memoria do rural, decir que a memoria do rural galego, indagar tan persoas nas que a transmisión familiar continuou esa cadea que ven de lonxe, entendo que hai varios elementos moi útiles para traballar na futura escola rural. Entre eles, desde logo, penso que non debe faltar o coñecemento do traballo comunitario e o disfrute en grupo. No tocante ao traballo comunitario, desde a malla hasta seca, pasando polos labores de obtención do liño, dos socorros mutuos, o rural da nación galego tivo moitas actividades producidas nas que o traballo colectivo sobranceou, como xeito de dar feito un laborioso proceso que rebordaba con moito o que podían facer os da casa, a explotación labrega familiar. Fronte ao individualismo a ultranza que defenden con paixón os terra, mar e aire os partidarios do liberalismo económico, eses detractores de todo canto lembre o común, comunitario, comunidade, comunal, comunismo, cooperación, cooperativa, pois penso que é importante que a infancia e a mocidade coñeza axeitadamente na escola rural galega este escudo da colectividade, esa forza do que facer conxunto para botar adiante proxectos de mellora do benestar colectivo. A tribu educa e a tribu tamén sana. O individualismo exacerbado está, como ben sabemos, no fondo de moitos problemas mentais e a mesma solidariedade non buscada que está a facer estragos na poboación. Mesmo algúns estados desenvolvidos, Gran Bretaña, crearon xa un ministerio da solidariedade para facerlle fronte a este novo xinete do apocalipse. Compre decorrer o velo
da procura do máximo beneficio a nivel da persoa, desmontar ese mito que considera algo alleo o que ocurra coa colectividade, co medio natural ou co noso patrimonio material e inmaterial. Moitas son as mostras en Galicia da diversión en grupos superadoras desa exaltación do individualismo. As festas que se facían, mentras esperaban o muiño polo trigo, centeo ou millo, son unha das moitas mostras dese disfrute en grupo. Os mallos, o entroido rural, as panxoliñas, a palpadora, as regueifas, dan conta, collendo só unha mostra, dunha rica actividade festeira no rural, unha gran creatividade que conseguiu unha diferenciación nítida da realizada na contorna urbana. Outro punto que vou tratar moi brevemente, coñecemento, un tercer punto, e cuidado da contorna. O bo coñecemento da contorna, tanto natural como dos patrimonios material e inmaterial, son, ao meu entender, imprescindible para pensar nese rural do futuro. O vencello contorno natural é moito máis doado de lograr na escola rural que na encravada na cidade. Compre aprender a cuidar a natureza e non vela só desde a perspectiva económica, como fonte de materias primas. Un exemplo clásico, pois, o da minería. Senón que debemos valorala tamén pola paisaxe, polo que supón en sí a variedade da súa flora, dos seus animais, e para poder continuar o seu goce as xeracións vindeiras, non deixando que se practique a política de terra queimada, como pasou moitas veces nos 1001 buracos que deixou a explotación de canteiras por Galicia adiante. No tocante aos patrimonios, material e inmaterial, a escola rural debe educar no seu cuidado, sabendo do valor dun cruceiro, un peto de ánimas ou un santuario, pero tamén da riqueza común, a nosa Commonwealth non tangible, esa parte non visible do iceberg do noso patrimonio, o idioma, os microtopónimos, as lendas, por poñer só 3 exemplos. Cuarto e último punto, comunicación co resto do mundo. Bueno, como a un irmán che falo. Toda terra e país nos ensina este coñecido dito popular. Hoxe, se conseguimos que o medio rural conte unha boa rede de telecomunicacións, este alumnado vai ter no seu ordenador, tablet ou teléfono móvil a posibilidade de interconectarse co resto do mundo, comezando por intercambio de información con escolares que viven nun paralelo e un meridiano ben diferente do noso, e rematando por visitas virtuais a alonxados museos, empresas ou outras institucións. A utopía de escribirse en tempo real do alumnado de estados moi alonxados do noso pasou a ser xa unha realidade. Non fai falta só albiscar o futuro, senón xa o presente, onde funciona ben esa interconectividade, onde hai un rural no que, con características similares ao urbano, podan gozar desa alta velocidade. Pensemos, tan só por poñer un exemplo, na posibilidade que nos abre, bueno, pois esta nova xanela interactiva de aprendizaxe dun idioma, sexa para interconexións con alumnado da lusofonía, para coñecer en que variantes desembocou ese río galaico portugués, ou para aprender mellor un idioma estranxeiro. No fermoso poema Irmáns, aos que puxan eventos, puxo música e espallou por toda Galicia, Celso Emilio Ferreiro falaba de que como a un irmán che falo a toda esa poboación, a que morre no camiño, as pateras, as que sigue vivindo, bueno, pois ben lonxe na súa realidade, as que sigue morrendo na India miles e miles mentre non se liberan as patentes, bueno, os medicamentos, a todos eses debemos falarlle tamén nós. Pois tamén, Manuel. Hai dúas cuestións que deixaron no chat, entón vamos a empezar eso, pois lendo, e a medida que a xente tamén se anima e quere ir pedindo a palabra, pois vamos abrindo tamén o debate. Bueno, comentan dende a Federación de Compostela para Antón Costa. Falabas dunha vantaxe posible do alumnado do rural polo simple feito de vivir en nel. Concordo con iso, pero tamén penso que non é percibida dun xeito xeral. Cal crees que podería ser o camiño para que esa diferenza positiva se valore na sociedade?
e mesmo se utilice como unha ferramenta de desenvolvemento. Sí, claro. ¿Cómo? A bote pronto, poniendo ejemplos, y dando a conocer ejemplos. Efectivamente, pues probablemente algo que mesmo eu nin pensara suficientemente neso, ¿no? Habrá que reclamar en función dos estereotipos negativos dos que falamos, dos que falastes e que se poñen constantemente encima da mesa, ¿no? Pues probablemente hai que intensificar e hai que exixir da administración que intensifique medios virtuais, agora que é doado, poñer encima da mesa experiencias positivas, ¿no? E que teñen que ver, en algúns casos, ademais, teñen que ver con ese listado ben construído de cuidados, non? Sobre a natureza, o ambiente, o patrimonio, a cultura, a lingua, os vellos, as persoas, o patrimonio inmaterial, o material, claro, nestes, non sei se está, creo que ainda non, pero nunhos días vai ser público un libro que se sitúa na Terrachá, na parroquia de Mariló. A parroquia non me sai ahora o nome. Bueno. De Xermade? Sí, Cabreiro. a de... Cabreiros. Sí, exactamente, ¿no? Quérese decir que un libro donde se recollen 15 anos de experiencia, probablemente ti mesmo, Mariló, aludías indirectamente ou directamente a esta cuestión, 15 anos de actividade de vida comunitaria e interxeneracional, dando vida, non? Facendo idea de comunidade viva, non? Bueno, ese libro deberá ser, probablemente ainda non saiu, vai ser a final, o inicio do mes próximo, o final deste, cando se vai a facer a presentación no Concello de Xermade, non? Eso sería un libro que debera pasarse de un lado a outro por toda Galicia, non? Porque mostrará o que é posible cando nunha comunidade, cando hai un grupo de xente que se convirten en líderes da parroquia e con un mínimo de estabilidade, claro, e un certo proxecto creativo e de proxección, non? A Consellería de Educación, a de Agricultura, en fin, a complexidade supera estrictamente a Consellería de Educación, aínda que se atenda a esta cuestión educativa, non? Pois habería que dar a coñecer o que noutros ámbitos se coñece como as boas prácticas, dar moita máis información sobre as boas prácticas. En estes momentos, desde hai anos, en fin, no rural hai algunhas excelentes, digo algunhas, a mellor son bastantes, non están contabilizadas, numerosas, non é un número menor, de experiencias magníficas de boas prácticas. E máis alá de magníficas, algunhas son moi excelentes. Claro, si abrimos información, damos a conocer sobre isto, isto axuda. Como eu decía, si pasamos as páxinas da Revista Galega de Educación, non me importa decir que é un tesouro, e é un tesouro que minusvaloran tantos educadores e tanta xente en Galicia, non? Pero ese instrumento, pois probablemente ten aí unhas 30 ou 40 iniciativas de escola no medio rural, non? Que son realidades, son exemplos de exercicios didácticos, de exercicios culturales,
Claro, nós se tiveramos máis medios desde Nova Escola Galega, pois daríamos eso máis a conocer, non? É un instrumento como as nosas capacidades son limitadas, por eso esa insistencia en que temos unha evidente necesidade de construir rede, de estabilizar rede e de implicar. Non é gratis, pero a administración, que é quen ten sempre máis medios, non? Eu mesmo hoxe pensaba, non? A veces estamos esperando que gañen os nosos, e os nosos non dan gañado nunca, non? Entendedes, non? Entón, ao mellor, non nos queda máis remedio que facer exercicios dialécticos con quen ten instrumentos de poder, non? Como? Claro, desde a rede, non? A rede que dá máis solidez e dá máis presión, non? E claro, en certo modo, obriga a pactar e a non logramos todo o que queremos, pero, en fin, probablemente obligaremos a dar paso desde a administración, non? Esa cuestión, quero dicir, de que nos planteamos e deixamos na administración, que é quen ten que moverse, a administración vaille ben como o fan, vaille ben, é magnífico con maiorías absolutas, para que teño que variar? Non nos queda máis remedio que reforzarnos con rede, bueno, ou seja, que boas prácticas e dar a coñecer exercicios positivos que xa hai, non enredo máis, perdón. Moi ben. Quería comentar algo sobre esto. Sí, Pode ser. sí. Parece moi interesante esa pregunta, como se podería valorar a diferencia positiva, ¿no? Hai un concepto moi anglosaxón, bueno, como todo marketing, ¿no? Invento así o internal branding, o inner branding. Bueno, consiste en que tú tens que convencer unha empresa que quere vender algo, e primeiro que tens que convencer é os teus propios empregados de que o que están producindo é o mellor do mundo. Entonces, que é unha boa estrategia. Eu creo que non vai haber nunca cambio de concepto socialmente falando e de prexuizo sobre a bondade intrínseca ou a maldade intrínseca do medio rural e da cultura rural se os propios portadores e protagonistas desa cultura posiblemente movidos ou removidos ou animados por líderes de opinión que salen da propia comunidade non se autoconvencen de que aí hai moitas cousas positivas. Moito, e incluso en termos de comparación con determinados hábitats que hai nas cidades, nos barrios, e tal, que teñen moitísimos aspectos positivos, tanto cultural como materialmente falando. Líderes de opinión convencidos e xente disposta a facer eso que se fai tantas veces no antroido tradicional, que é ríndose de alguna maneira, de maneira sana das cousas de outros, valorar o propio. Había que facer unha especie de entroido rural permanente con respecto ás presuntas bondades da cidade, todo bondade, frente ás presuntas negatividades da aldea. Eso por unha parte. E pola outra, a mí pareceme que se está facendo xa moito e ás veces non nos damos conta do valor que teñen certas cousas que igual non lle damos ese valor. Hai un programa na Galega que se chama Cos pés na terra, por exemplo, e houbo antes outro que o precedeu que era Vivir aquí, e que son simplemente relatos de proxectos de vida que se desenvolven na aldea, no ámbito do campo galego, e que son realmente, pois,
desafíos interesantes, propostas de vida muy apetecibles, desafiantes, pero apetecibles, porque teñen aquel de para incluso quen quere reinstalarse no rural, xente nova, que teñen aquel de incentivación do pioneirismo, non? De ser pioneiros de novo, de volver como aquelas caravanas que iban do leste ao oeste, non? Buscando novas terras, non? Pues ahora, igual algo de eso, no resultado final de todo este conglomerado de cousas que están pasando, vai pasar, vai haber novas ruralidades, vai haber novos poboadores, vai haber xente que acepte o que se sinta atraída e que acepte o desafío de intentalo. Sobre todo, se lle dá un mínimo apoio porque realmente as cousas non están demasiado bollantes para tanto licenciado con vocación urbanita na nosa estructura productiva. Hai que desengañarse. É dicir, o que hai que adaptar é a formación que se dá, eu sempre poñía o exemplo cando iba nos cursos que organizábamos pola costa galega, sempre me chamou a atención que en Fisterra, creo que era en Fisterra, bueno, ahora digo Fisterra, isto vai quedar grabado, pero creo que era en Fisterra. A única FP que había era de administrativo de empresas, é dicir que estaba formando a xente, pero para que a formades esta xente? Creo que estos estamos formando todos para ir a Barcelona ou que? Xa directos, pola vía directa. Pero aquí hai moito potencial transformador, hai tecnoloxía dos alimentos, pódese facer outro tipo de historias, non? Bueno, pois simplemente quería apuntar eso, que ás veces hai que romper os discursos desde os líderes de opinión, tanto da propia comunidade como dos medios de comunicación que están configurando toda unha batería de prexuizos, ben sexa positivos ou negativos. Moitas grazas. Pois continuamos, deixan unha cuestión de Compostela tamén para Mariló. Certo que o profesorado deberá poder adaptarse á contorna, sexa rural, periurbana ou vilega, pero agora mesmo penso que non é así. Cal crees ti que deberan ser os cambios necesarios na formación do profesorado para que tiveran esa capacidade? Segundo vas falando, vou vendo que respondes en certa medida a esta pregunta anterior e vaime quedando a dúbida de se non habería que incidir xenéricamente na formación antes de que o alumnado entre nas facultades de Ciencias de Educación no tempo do ensino obrigatorio. Sí, a ver, isto é se o ovo a galiña, non? Por onde empezamos antes. En algún momento, se o currículum está contextualizado, é dicir, si teñen experiencias ca súa contorna e experiencias con contornas próximas que nos fagan pensar, bueno, pois que o rural existe e que existe de determinado modo na súa escolaridade, pois tanto obrigatoria ou posobrigatoria, pois aí temos claro que temos moito gañado, porque, bueno, pois van tendo un pouco un imaginario distinto sobre o país no que habitamos, porque a veces, eu recordo de viaxar a veces con meus fillos e cando explicabas así algo era como unha descoberta, pero xa tiñan 16, quero decir que claro, eu decía, claro, os currículos son tan rígidos, tan extensos, tan académicos, tan enlatados, que bueno, un pouco esa falta de interdisciplinaridade e esa falta de contexto para a propia contorna, pois é un problema, non? Eso é así, pero efectivamente, si eso se vence e hai experiencias, que as hai, é dicir, Antón citaba algunhas, pero, por exemplo, logo nas facultades, aínda que eu creo que hai eivas importantes que é moito que mellorar, tamén hai elementos que entraron relativamente hai pouco tempo que se están aproveitando, que son, por exemplo, as experiencias de aprendizaxe servicio, non? Eu na miña facultade, a xente que eu agora non dou en magisterio, pero compañeiras e compañeiros meus que dan en magisterio, pois teñen unha experiencia de aprendizaxe servizo con un cole co centro de Virxe da Cela de Monfero. Nos, por exemplo, en educación social, hasta agora os levábamos cando podíamos a Lodoselo, que non nos queda aquí directamente así a saída da facultade, pero íbamos ali ao Pobo Escola, por coñecer
E sempre que podemos, unha das as experiencias que buscamos sempre ten que haber algo de rural, eso o temos claro, non? Eu recordo, por exemplo, cando viñeran pois os rapaces e as rapazas do Colexio Mosteiro de Cabeiro, que ten, bueno, o Museo Etnográfico da Capela moi de perto, tamén é unha experiencia que coñecín, é dicir, as organizacións ao final valen tamén para isto, no? Para crear esta experiencia que nos coñecemos a través dun compañeiro ahora xubilado, no? Que tamén levábamos o alumnado ao museo e pasaban polo centro e recibían dos rapaciños pequenos unas clases estupendas e os outros os deixaban ademais completamente alucinados de xogos ao mellor tradicionais. E todo aquel material que recolleran sobre oficios, tamén sobre xoguetes tradicionais, eso fora un proxecto comunitario de moito tempo que acabou sendo pois este museo etnográfico porque xa non lle escollía na escola, non? É dicir, aí é onde consigues que se implique o exterior, digamos, o comunitario, e donde despois, bueno, pois se un vai sabendo e hai esa sinerxía co centro de formación, pois hai cousas que se poden conseguir. Eu recordo que era das experiencias mellor valoradas polo noso alumnado. Tamén levara un premio, bueno, levara varios destos de innovación educativa. Home, eu creo que poñer en valor incluso esa capacidade de sair do propio medio. Outro día estas rapazas dun instituto de Zamora que conseguiron que cambiaran unha web sobre un tratamento racista respecto da migración, ¿no? Que saiu en todos os medios. Home, pois, tres rapazas con un profe de tecnoloxía. Non se necesitaron máis. Que a veces se di, bueno, que si son grupos pequenos non hai masa crítica. Tres rapazas e un profe consciente de que, bueno, que había que ensinarlles aquel mundo no que viven e melloralo, e o decían elas na explicación do que acontecera, no? Nas aprendizaxes que recibiran. Claro, con experiencias destas temos, bueno, un camiño xa moi trillado, pero bueno, eu creo que por aí, non? Moi ben. Pois continuamos. Fran nos indica, bueno, traslada moi interesantes as 4 intervencións e agradece tamén as galegas a iniciativa. Temos outra cuestión para Xosé Manuel Roca, que di, en ningún momento quero facer unha lectura negativa, tan só plantexarse esa interconectividade mundial que valoraches e valoramos como positiva, non pode traer como consecuencia a creación dunha cultura de fusión que acabe resultando destructora de peculiaridades. En certa medida, iso estámoslo vivindo na cultura da mocidade que cada día está menos vencellada ao territorio. Eu supoño que non. Eu penso que a McDonaldización da economía pois xa ven desde hai varias décadas como inherente a este proceso de globalización no que andamos metidos. Eu penso que o contrario, que aquí era un modo de ver o diferente, o que non é homoxéneo. Pois se vamos a calquera capital, prácticamente, bueno, sabemos que no centro pois van a estar unha serie de multinacionais que están tamén en Madrid ou en Barcelona. Non era así, xa sabemos, hai 50 anos. Entón penso que este coñecer outros xeitos de facer, outros xeitos de aprender, que é todo o contrario desa unificación. Hai problemas para isto? Por suposto que sí. Un que vexo eu como moi importante, sabemos que todo medio mundo pois non ten auga corrente para canto máis ter conexión digital na escola, pois en boa parte, bueno, de África, de Galicia tamén, Portugal, de Asia. Entón penso que esa falla de igualdade no acceso ás novas tecnoloxías, a ese internet con calidade, con velocidade, pois sí que é un atranco realmente importante para dar saída a esa variedade, a esa diversidade de idiomas, de formas de xeitos de pensar e de vivir. Moi ben. Trasladan tamén a pregunta di que vai para calquera das persoas relatoras. Tedes reflexionado sobre esa nova maneira de vivir no rural de urbanitas que construen un chalet rodeado de finca perimetrada de altos muros que afastan da contorna? Os seus propietarios traballan, mercan e fan vida social na cidade, mesmo levan as crianzas aos colexios urbanos, e o único contacto co rural é a estrada pola que conducen ata casa. Quen queira
comentar. Eu mesmo podería facer unha pequena intervención. Claro, é unha, efectivamente, esos chalés que teñen esos mirteiros moi altos, non? E que dentro teñen a pía ou a piscina, non? E viven entre eso e a cidade, non? É un exponente da destrucción, é un exponente da destrucción e é un exponente, pero é un exponente que se pode combatir razonablemente, é dicir, en diálogo e non sei que. Claro, pero que depende de instrumentos de goberno, non? Certo, instrumentos de goberno non son só da Xunta, son tamén de administración local, non? É dicir, que é a conciencia de eso para romper, non? Romper ese comportamento que está moi pertence moito ao individualismo, non? Pertence ao peor xeito de ser urbanita, non? Porque é de costas á natureza, de costas ao patrimonio, non? Bueno, como? Presentando, volvo a presentando programas e propostas que de algún modo poñen branco sobre negro que non é bo para a sociedade, para a nosa sociedade, ese tipo de que son condutas de é o camiñar a liberdade, non sentido fago o que quero, non? E entón, é unha imaxe por estes días, é difícil de combatir, non? Pero democráticamente hai que facelo, claro, porque senón esfarelamos país, sin dúda, non? Culturas, comunidade, non? Hai unha cuestión máis que... Sí, por favor, sí. Non sei quen quería comentar. No, eu vou decir rapidamente dúas cousas con dous ditos populares. Un, sempre hubo clases. Dous, eles o perden. Perfecto. Hai unha cuestión que nos deixa Leticia tamén. Sería interesante incentivar de algún xeito o profesorado rural. Deste éxito poderíase para evitar a mobilidade e facer que viviran onde dan clase, para sentar poboación e evitar que se foran cando tiveran a puntuación suficiente, por exemplo. Deste xeito podería, permitiría evitar a mobilidade, efectivamente. Non di para quen, se calquera de vos que queira comentar. A ver, eu, por lanzar alguna idea, eu creo que en algún momento hubo algo para as zonas de especial desempeño, algún tipo de incentivación, pero, a ver, eu creo que a incentivación principal sería poder vivir con un nivel de benestar semellante á zona urbana, ¿no? En servizos, porque, bueno, todos queremos ser cidadás de primeiro e, obviamente, merecémolo igual uns que os outros, ¿no? É dicir, esa sería o incentivo básico, igual que o dereito á educación dos nenos e das nenas do rural, pois é como os das zonas urbanas. Eu creo que aí... Agora ben, claro, é verdad que o sistema escolar ten tamén pois distintas prioridades e tamén, por exemplo, pois cando empezou isto do plurilingüismo, aí houbo como algunos elementos, pois sobre todo a xente que decidiu vehicular as clases en inglés, pero nunca tal se vira, por exemplo, dos que durante moito tempo pularon por normalizar o idioma propio. Entonces, os incentivos, claro, hai que dimensionalos un pouco, creo, alrededor de que deben ser as prioridades de un sistema educativo en un determinado país, non? Eu creo que habendo... de feito, en algún momento se falou, eu creo que isto é vello, entón que ten a historia mellor gravada que a min, me pode botar unha man. Eu creo que houbo tempos en que, digamos, alrededor dos proxectos educativos
pois tamén se pedía que puidera haber equipos docentes estables. Eso era incluso unha petición, ¿no?, dos movementos de renovación pedagóxica. Vale, pois vamos, facemos como un proxecto de centro e a xente que queira precisamente convencida por o propio proxecto pedagóxico e porque sabe que, bueno, que o que faga a move, digamos, pois ese afán transformador. Claro, iso é deixar nos afanes transformadores dos colectivos profesionais o futuro das escolas ten unha parte complicada, pero sí que se pedía e sí que eran elementos que se contemplaban. Non sei se Antón quere completar, Antón. No, estou moi de acordo, Mariló, co que acabas de pensar, ¿no? Incluso posto como no rol de administrador, eu non tería incluso inconveniente nun certo recoñecemento, porque, en fin, con equilibrio, con mesura, entendendo ben, non? Que probablemente non teño que introducir ningún elemento dese tipo no territorio que vai, imagino, de Santiago de Compostela a Coruña. Pero, ao mellor, eu quedo en Samos. E son, en fin, son compañeiro, son un profesor ou son unha profesora que teño a miña parella, teño 2 ou 3 fillos e, bueno, en fin, e quero gustaríame permanecer estable, pero os fillos van pasar a eso, van pasar ao bacharelato. Bueno, un certo incentivo non sería mala cousa. Non sería mala cousa, porque efectivamente o máis rico son equipo pedagóxico e a motivación, pero ten algo de misioneiro, o asunto de misionaxe, non? Non necesariamente pois un servidor público sin máis ou un profesional entra, en fin, nesos elementos valorativos. Bueno, pois ter un incentivo para mí non representaría problema, ao contrario, probablemente é un elemento que eu teño que contar con el, non? Igual que houve momentos en que no exercicio da dirección de un colexio pois facíase estrictamente dunha forma colexiada, en fin, no mellor dos casos, e despois introduciron uns incentivos para exercicio de responsabilidades de goberno e xestión en centros, non? Con cautela, pero sería a considerar no contexto da sociedade no que vivimos, claro, non no contexto da sociedade comunista, que non a vemos, non, vale. Moi ben. Alicia pediu a palabra, así que cando queira, Alicia. Pois moi boas e moitos parabéns. Encantadiña de vervos aquí a tanta xente achegada ao mesmo tempo. Bueno, pois vieron así un pouco por deformación profesional que arrastro, así algunhas ideas que sempre están aí presentes e que un pouco tamén por vínculo moi directo ca Rede Galega de Educación e Desenvolvemento Rural, da que formamos parte unha boa parte dos que aquí estamos, e que me parece que merece a pena falar dela, polo menos, non? E que se falou de que se un plan de educación específico para o rural ou si primeiro un plan específico para o rural. Eu creo que temos que lembrar a necesidade de algo simultáneo, totalmente simultáneo. O sea, e aí nace precisamente a Rede Galega de Educación e Desenvolvemento Rural. O sea, porque primeiro intentámoslo durante máis de 40 anos ir por unha parte, por unha banda, e non é así. Pero é que ese intento xa chegou ao Parlamento, xa fai 20 anos que foi ao Parlamento, fomos varias veces, etc. Entón, quedeime sin imaxe. Non sei que pasa. Escoitades? Sí. Escoitamos e volvemos. Quedeime sin imaxe. Bueno, é que estúvome saltando, o sea, non vos dei seguido moi ben. Entón, quero dicir que aquí hai un problema moi grande, que é a falta de escoita da administración.
está claro que sin a implicación da administración non hai nada que facer, pero levamos como máis de 15 anos, eu creo, que nin nos recibe nin o conselleiro de Educación, nin o simplemente como facía antes o xefe territorial que viña, en fin, de diplomático, digamos. O sea, agora nin eso. Entón, aquí penso que a nosa batalla ten que ir desde logo dende as bases, porque todo o que se logrou e referencias históricas, e sempre remito á primeira, que foi a das Mestras da Montaña, decir, donde se conseguiu algo insólito. Pero por qué? Porque estaba toda a sociedade cohesionada e toda a xente que máis ou menos dinamizaba naquele momento o mundo rural e a administración presionada executou o que era impensable. E non lle quedou máis remedio que escoitar, o sea, por presión, por dura presión. Entón, o primeiro é que dende as bases, dende as organizacións que temos, agora temos un novo instrumento que é esta rede, pero hai moitas, porque hai moita iniciativa de vida comprometida co rural, pois dende aí teñen que sair presións moi activas e a ver se hai un xeito de que a administración en algún momento dialogue e non actúe ás cegas e ás bravas e ás destructivas como está facendo, non? Entón, creo que temos que articular en todo momento esas dúas bandas, non? E a ver se esta, non sei, se esta presión, pareceme que as AMPAs poden ter certa, non? Certa representatividade ante a administración, a ver se conseguimos ese diálogo, porque hai moitas cousas feitas que podían ser referentes, moitísimas, en Galicia e fora. E falando da formación na universidade, na que estou todo o que podo en contacto, desde logo, sí, hai casos excepcionalmente maravillosos, hai casos, pero son desgraciadamente moi puntuais. E eu estou moi en contacto con alumnos da universidade e é, de verdad, moi lamentablemente deficiente a formación e as pés, a poñer os pés no territorio. O sea, falta esa aproximación e esa conexión. Realmente, os que teñen a boa conexión son de orixe rural, eso seguro, porque estou coñecendo moitos casos e esa orixe rural marca, é unha marca de calidade e de concienciación, pero aínda así, o sea, son minorías, claro. Entón, a universidade ten que refacer totalmente o seu enfoque. O sea, para min é que lle falta casi todo. Temos un referente en Cataluña, dende fai moitos anos, eu xa fai máis de 30 anos, casi, estou en contacto, e é o grupo interuniversitario. Hai unha acción entre a universidade e a escola, pero permanente. E eu aí estuve en xornadas, en formación de alumnos, e vamos, viñen maravillada de como a escola rural é un referente de calidade para os alumnos da universidade. O sea, aspiran a facer as prácticas na rural e ir exercer a rural. O sea, é como unha aspiración máxima. Por qué? Porque ten categoría. E iso é o que temos que lograr, que o alumnado se pelee por ir a facer prácticas ao rural. E aí sí que teñen unha traxectoria da que creo que podemos aprender moito. Unha muller que estuvo moito con nós e amiga, a Roser Boix, unha muller, vamos, unha referente completa, pero que aí hai un traballo de moitos anos, o observatorio da escola rural, e realmente conseguiron esa aproximación, pero é que trasladaban a toda unha aula días as xornadas ao ámbito rural. Había unha conexión, vamos, é dicir, establecida sistemáticamente e programadamente desde a universidade. E iso aquí ni se plantexou nunca. Entón, creo que hai que empezar por aí. Pola formación, pola categoría que ten que ser formarse para exercer no rural e por ese orgullo e que se lle dé, en fin, unha revalorización. A partir de aí poden cambiar moitas cousas, moitísimas. E a partir de aí podemos ir a un perfil diferente, vocacional, de persoas que queiran ir ao rural a traballar. Porque se non é integrándose plenamente, non se vai conseguir unha escola realmente asentada no rural. Estaríamos así como que se estila tanto, pois xente que, en fin, que aterrizan no rural, pero de paso, non? Iso non vai fallar aí. Bueno, desculpade que me enrolle algo máis. Moitas gracias, Alicia. Bueno, hai unha cuestión máis. Eu quería indicar algo a respecto do que acaba de decir Alicia, é todo razonable, non?
pero indicar tamén, non é algo que nos debe consolar, non? Claro, que Cataluña ten casi o triple de universidades que a nós. Entón, ten máis posibilidades de construir unha rede de profesores, de profesorado que se vincula a esta temática, ten soporte da administración sempre máis vivo, soporte da administración sempre máis vivo, ten instrumentos de comunicación, quer dizer, é unha sociedade máis potente que a nós. Desde o seu proxecto político, desde a súa realidade social, e iso lle permite avanzar máis. Aquí traballamos todavía a esa escala universitaria, con unha precariedade comparativamente en aspectos grande, non? E con exercicios de voluntarismo a veces que é maior que o deles, justamente en función do menor número de personas das condicións máis adversas, non? Eu quería marcar eso, non? Ahora, que marca un horizonte, marca líneas de por onde tamén se debe camiñar en Galicia, claro, non? E que hai que darlle unha volta nas universidades, é un asunto tremenda, non me lo imaginades, vouno dicir así, vouno dicir así, non vos imaginades a complexidade que hoxe ten ser profesor universitario en ciencias de educación na comunidade de Galicia en particular, a efectos un pouco do teu estatuto, das túas posibilidades de avance, etcétera, etcétera. Díbolo un catedrático, non estou empezando, máis arriba de catedrático académicamente non hai, pero díbolo un catedrático das dificultades evidentes que teñen o profesorado, non para decir, bueno, quitarlles todos os pesos de encima, non, pero para non cargarlles máis peso facilmente por descoñecer complexidades estructurales. Outra vez máis, asuntos da debilidade política da nosa comunidade autónoma, non? Moi ben, pois hai unha cuestión máis, eso en relación co profesorado, nesta liña de continuidade da que falabades antes, vos pensades que a figura do profesorado rural ten agora a mesma importancia no contexto social que tivo hai unhas décadas? Mesmo pensades que se esa importancia é interesante máis aló da propia escola? Non, bueno, eu por algúns casos que coñezo, claro, non será, eso depende un pouco de que contorna rural falemos, non? Pero eu si coñezo direccións, por exemplo, de centros rurais, en vilas, non moi en vilas pequenas, que son a veces casi xestoras de problemas de distinto tipo, xa non digo no tema da pandemia, que xa eran un pouco todoterreos, e si eran referentes mesmo para temas, bueno, pois incluso problemáticas familiares que surdiron o abeiro un pouco de toda esta situación, pero que tamén o eran antes, basicamente porque eu creo que en si este bueno, convencido e asuma unha dirección con proxecto, porque hai xente que asume direccións de colexios porque lle tocou, entón non hai bueno, pode ser que o asume, logo teña proxecto e, bueno, se entusiasme un pouco ou cumpla profesionalmente da mellor maneira posible, pero quen ten un proxecto, desde logo, sí, é un referente na comunidade. Non sei se como antes, porque, claro, estamos falando que a mellor falamos depende de se antes e de en que comunidade, non? Antes, pois é verdad que os mestres, as mestras de escola, tamén pola súa humanidade, eu creo que a carga así de humanización que trasladaban e de preocupación, entón dependerá se o mestre ou a mestra que chega e marcha disparada, pero incluso a veces, inda que marchen, a veces se no contexto de aula consigue facer cuestións que conmovan, que movan, que sexan significativas e ao mesmo tempo pois motiven emocionalmente, eu creo que sí que teñen unha carga importante, cosa que tamén pode pasar no rural e en determinado tipo de escolas
que pola súa ubicación, pois en un barrio determinado e a composición, digamos, ou a extracción do seu alumnado, pois tamén, en fin, son referentes tamén por diversos motivos, non? Eu creo que é unha gran profesión. E no rural, o sea, claro, as profesións grandes se notan precisamente nos desempeños difíciles, non? Nos doados xa van eles casi sós, con todo o que hai de apoio fora da escola ou de distracción a veces, pero con todo o que hai donde é necesario en outros contextos, claro. Pois moitas gracias. No chat non hai máis preguntas. Non sei se alguén quere facer algunha máis. Deixar algunha cuestión, algunha reflexión, algo que queirades comentar. Se non, dou paso a Isabel, a vicepresidenta de AMPAS Galegas. Ola, pois se non tedes máis preguntas que facer, bueno, quero darvos as grazas a todos os ponentes, por suposto, por a vosa aportación e a todos os que vos conectaste de hoxe. Espero que agardo que sexa tan interesante como foi para nós. E, bueno, invitovos ao seguinte foro que é o mércores, día 12, ás 6 da tarde, xa pondremos nas redes o enlace e vos lo mandaremos. Moitísimas grazas a todos e boa tarde.